Queremos que de este suizo salgan responsables de aquella catástrofe. Hay que saber desde que o único imputado nesta causa do goberno daquela es o director xeral da Marina Mercante, López Sor. E además está imputado no porque a xustiza quixera, e lo digo con todas estas con toda claridade. A xueza de Corcubión daquela exoneró ao goberno de Madrid e a López Sor de cualquier responsabilidade con respecto ás decisiones que se tomaron ao Prestige. Porque las decisiones se tomaban en Madrid, que es otro debate, no se tomaban aquí, que era realmente donde se estaba sabiendo y se estaba sabiendo lo que estaba aconteciendo, ¿no? Bueno, insisto, fue la plataforma Nunca Más que recurrió ese acto de la xueza de Corcubión y el Tribunal Superior de Galicia deunos la razón y ese día, si hay algún imputado do Goberno de Madrid, es porque la plataforma daquela recurrió o auto y entonces en este momento persoa en principio inculpada en las decisiones que se tomaron daquela, ¿no? Por tanto, xustiza. Creo que Galiza necesita que se repare o dano que se fixo, ya no solamente social, económico e ecolóxico, sino a súa propia dignidade, e deso é moi boa proa toda a cidadanía naqueles anos saíndo á rúa dun xeito masivo por miles e miles de persoa porque miraban de que non se le estaba tratando ben a este pobo, se le estaba tratando dun xeito desconsiderado e sobre todo con unha sarta de mentiras que foi realmente lo que provocou toda aquela reacción popular, ¿no? A propia ciudadanía, bueno, pois non quere esquecer porque realmente foi a catástrofe máis importante, non, que tivemos aquí na Galiza e por suposto unha catástrofe tamén dende o noso punto de vista e dende o punto de vista da maioría moi mal xestionada. Non é verdad que logo sempre se di que o mar o repara todo, pero eu creo que repara todo, eu non son aí unha persona que teña grandes coñecementos ao respecto, pero todo non se repara. Decir, durante moitísimos anos tivo unha repercusión importante, sobre todo en moitos cuestións de vida, non, das rías, non, e sobre todo que tiveron tamén unha relación laboral importante, porque a partir de aí a nadie se nos pode esquecer que hubo un antes e un despois e que moitísima xente que en aquel momento faneaba na ría de Vigo, bueno, pois perdeu eso como seu posto de traballo e realmente logo non se pudo reiniciar, non? Eu sí que realmente en este momento me faltan datos, pero sei que todas as cousas non quedaron exactamente igual que estaban antes, non? Entón, como decía, só sei importantísimo, cando menos, bueno, primeiro que non quede esquecido e que non quede na impunidade, pero ao mesmo tempo que cuestións deste tipo non se repitan nunca máis. Por eso a palabra nunca máis é unha palabra que debe de subsistir, cando menos na Galiza, o resto dos nosos tempos e dos tempos dos que veñen.